Augas de Galicia financiará íntegramente a reforma e mellora da capacidade da Edar de Noia a través dun convenio co Concello que será o encargado do mantemento e explotación da depuradora. A actuación contará cun investimento de case 3 millóns de euros que permitirá optimizar o rendemento da planta, así como a instalación de novos equipos de desinfección máis eficientes. Este investimento vai a supoñer unha transformación significativa do que é o proceso de depuración que estaba levando a cabo esa depuradora, que era deficiente, que tiña moitas eivas e determinados aspectos que corrixir e que debemos ser conscientes que esta reforma, este investimento que se vai a facer por parte da Xunta de Galicia é prácticamente igual ou superior ao investimento que supuxo no seu día a construción da depuradora actual. As súas administracións suscribiron tamén outro convenio por valor de 900.000 euros que permitirán acometer melloras na planta potabilizadora de auga, acabando así cos episodios de turbidez na rede municipal. As actuacións na planta potabilizadora de agua van a corrixir determinados episodios de turbidez que se dan en determinados momentos, sobre todo como consecuencia de choivas intensas e demais e de crecidas do río que provocaba certos episodios de turbidez que con esta obra, con estas obras que se van a cometer, pois esperemos que se vexan claramente mellorados. Ademais destas actuacións, o Plan Director de Saneamento contempla a longo prazo a construción dunha nova depuradora. O Plan Director contempla a instalación e a construción dunha nova depuradora. Ese é un investimento que se vai a desenvolver ao longo dos próximos anos, é un investimento que supón unha cuantía moi elevada de aproximadamente 18 millóns de euros que evidentemente ten que ser xestionado con fondos europeos e ca colaboración da Xunta de Galicia e que esta actuación que agora se vai a levar a cabo con carácter inmediato non exime das actuacións posteriores e da construción futura de unha nova depuradora.